Imos a explicar con esta diapositiva dous aspectos importantes e interesantes, non? Da concepción da democracia que nos temos hoxe. E imos a empezar a explicar, se vos dades de conta, precisamente diferenciando da primeira democracia que nos coñecemos, que é a democracia grega, que era unha democracia directa. A nosa democracia é unha democracia indirecta ou representativa. De acordo? Que quere dicir que a democracia grega era directa? Que todos os cidadáns, e aquí cidadáns quere dicir homes, porque na Grecia antigua, por exemplo, en Atenas, que é onde nos temos máis referencia deste sistema de goberno, moi poucos eran cidadáns e tiñan que ser homes maiores de idade e atenienses, ou seja, estaban afastados do que era a cidadanía, dos dereitos da cidadanía, as mulleres, os homes que foran menores de idade, os homes que foran esclavos e tamén todos os estranxeiros, non? Na democracia directa grega, todos os cidadáns participaban, fixadevos, directamente, esta é a gran diferencia coas democracias actuais, na elaboración das leis. Xa vimos e seguiremos vendo a gran importancia que ten a lei para a democracia, non? Porque a democracia vai a consistir nun estado de dereito, polo tanto, no imperio da lei, onde quen manda é a lei, e non os caprichos dos gobernantes ou dun grupo de persoas, e, fixadevos, ocupaban, ademais, certos cargos públicos por quendas. En cambio, na democracia actual, as decisións políticas son tomadas por persoas elixidas, os nosos representantes, non? As nosas representantes, que son recoñecidas pola cidadanía, e son recoñecidas como? A través de eleccións, de votacións, non? Polo tanto, fixadevos, o poder político vai recaer non na propia cidadanía directamente, senón na representación que hai deses cidadáns, en concreto nos órganos do Estado que ostentan o poder. Unha vez explicada a diferencia entre democracia directa e indirecta, e tendo en conta que nas democracias actuais estamos situados nunha democracia representativa, podemos empezar a falar da diferencia que hai entre a concepción da democracia nos inicios do século XIX e a concepción de democracia que vai haber a mediados do século XX, principios tamén. O que pasa que, bueno, digamos que quizáis o representante máis interesante sexa Pareto. No liberalismo dos inicios do século XIX temos a persoas, polo menos a un deles, que vos xa coñecedes, que é John Stuart Mill, pero además temos tamén a Bentham, que son coñecidos por vos por ser utilitaristas, o que vimos nas éticas, non? Aínda que nos inicios do liberalismo os presupostos non eran uns presupostos democráticos, eles non pretendían instaurar unha democracia, é interesante ter en conta que o liberalismo sí que terminou defendendo o sistema democrático de participación. Quizáis o fundamental que hai que entender do liberalismo de inicios do XIX é que eles entendían o ser humano como un ser egoísta e competitivo, e polo tanto un maximizador de utilidades. O que o ser humano para eles é, por natureza, é un ser que intenta por todos os medios obter o máximo do que lle interesa, claro, non? Do que lle interesa, do que necesita, do que desexa, do que lle otorga placer, non? O máximo posible, non? Entón, o problema que vai haber aí é que se todos estamos, todas as persoas estamos nesa posición, obviamente vai a xordir o conflicto, porque, en principio, todos temos os mesmos dereitos e o mesmo punto de partida, que é ser egoístas e competitivos. O que ven a solucionar isto
vai ser a democracia, por eso vos dicía que en principio eles non pretenden fundamentar unha democracia, o que pasa que terminan dicindo que vai a ser necesaria. O que pasa que, fixadevos, non vai a decir que sexa necesaria, non van a decir que sexa necesaria a democracia por unha cuestión de principios, non porque sexa boa en si mesma, sino que a van a entender únicamente como un instrumento para solventar estes conflictos. E a maneira de solventar, de arranxar estes conflictos, vai ser garantizando o gozo dos bens privados e impedindo a quen goberne, vale, que abuse do seu poder. Polo tanto, o papel aquí dos gobernos do Estado va a ser únicamente ser garante dos dereitos que o ser humano vai ter, non, pola súa propia natureza. Non van a considerar dentro desta democracia como algo necesario que exista o voto universal, o sufragio universal, vale? Porque consideran que aquelas persoas que quedaran excluídas das votacións, das eleccións, non? Que non poidesen, polo tanto, opinar, quedarían representados por outros cidadáns que si os representarían, como, por exemplo, basicamente os homes que representarían as mulleres, os pais, os fillos, etc. Non? Xa no século XX, como os decía, fundamentalmente na primeira metade, non? Do século XX, aínda que aínda ten bastante forza esta maneira de ver a democracia, xa estamos situados nun contexto de sufragio universal, ou seja, de que toda a cidadanía ten dereito a votar e, polo tanto, a expresarse nas urnas, no, respecto de quen lle gustaría que fose o seu representante, non, ou a súa representante. A fórmula que van a ofrecer Schumpeter e Pareto, vai a ser a fórmula de unha democracia elitista. Eu creo que xa o propio nome de elitista vos tería que dar unha pista, non? Eles parten da concepción liberal do individuo, polo tanto, fixadevos, teñen aquí, non, unha coincidencia moi importante co liberalismo do 19, vale? Vamos a ver onde van a cambiar, non? Unha, como xa os dixen, no sufragio universal. Van a cambiar de perspectiva, quero dizer, non? Para eles, que propoñen unha democracia elitista, a democracia é únicamente un instrumento, de novo, un medio para elixir os gobernos. Non vai ser unha forma de vida, unha forma de convivencia, sino un instrumento, fixadevos, aquí o tendes tamén parecido, non? Para elixir os gobernos. Porque en realidade o núcleo da vida política non vai a estar na participación democrática de toda a cidadanía, etc. Sino que o núcleo da vida política, donde realmente se decide todo, vai ser únicamente a competencia dunhas élites, dunhas élites que se organizan en partidos. E a cidadanía o único que fai é elixir entre eses partidos quen quere que goberne, non? Punto. Pero realmente a vida política, digamos, vai a coserse, non? Entre as élites exclusivamente. Sumando a isto, mellor que sumando como trasfondo disto, nos temos que ter en conta que, igual que no liberalismo, a vida democrática realmente estaría marcada polo que é a vida económica capitalista. E aquí, pois, a vida democrática sería o reflexo desa vida económica capitalista na que nós estamos instalados, non? Nunha economía do capital, non? Donde realmente os cidadáns non son entendidos como persoas con dereitos e deberes, sino que son concebidos como consumidores. Neste caso, fixadevos, como núcleo da vida política e competencia das élites que se organizan en partidos, neste caso van a ser consumidores de programas políticos e, polo tanto, xa o teñen claro, non? Os partidos políticos que teñen que vender o seu produto, isto sigue sucedendo hoxe, non? Ainda en xente que non apoia, non? O que a democracia elitista.
E fixadevos, polo tanto, o goberno non sería tanto un goberno querido polo pobo, perdón, non sería un goberno do pobo, perdonade, non sería un goberno do pobo, vale? Senón que sería un goberno querido polo pobo, porque realmente quen gobernaría serían as élites. O que faría o pobo sería elixir cal das élites gobernaría, ou seja, cal dos partidos, non? O único que vai a facer o goberno é tomar nota dos desexos dos individuos para intentar satisfacelos se é posible. Pero aí non vai a estar o núcleo da vida democrática, nin a participación cidadá, nin tampouco en satisfacer os desexos dos individuos.